Hoxe lemos The Elf on the Shelf, ou en galego, O elfo no estante. Preguntácheste como Papá Noel pode saber se te portaches ben ou mal mentras te ven medrar? É un segredo que durante anos tivemos que gardar. Agora pódocho revelar, se me prometes que non o vas contar. No Nadal, Papá Noel envíame unha aventura para que te observe e o informe das túas trasnadas. É un encargo do mesmísimo Papá Noel. Son a súa axudante, unha trasna exploradora e fiel. A primeira vez que visite o teu fogar, un nome tesme que dar. Cando teñas, a miña misión poderá comezar. Chamarásme Ana ou Gaspar. Ou quizáis Pipa, Isa, Nico. Lola tamén é bonito, pero só un necesito. Cada noite, mentras dormes, á casa de Papá Noel voltarei. Ata o Polo Norte todo o ceo surcarei. A maxia do Nadal sempre me axuda a voar, e mentras río cos meus amigos, a Papá Noel de todo debo informar. Contolle se fuches bo ou malo, e según te portaras, poñerase contento ou triste. Ao xefe contareille se deches algún empurrón, se fuches bondadoso ou un pouco refunfuñón. No coche, no parque, no cole ou na casa. Se te saltas as normas, a Papá Noel non enganarás. Antes de que despertes, de volta estarei, e o meu novo escondite terás que coñecer. Saltarás da cama e irásme buscar. Serás o primeiro en atoparme. Na cociña ou no baño terás que mirar, porque en calquera recanto poderei estar. Nunha maceta, no estante ou nun cadro escondereime. Donde estarei? Este é o xogo ao que contigo xogarei. Só unha regra tes que seguir para que mañá poida vir. Non podes tocarme. Se o fas, a maxia fuxirá e o que averigüei, Papá Noel nunca saberá. Non poderei dicirlle que a túa familia axudaches, que fixeches os deberes ou que limpiaches. Como se enterará do ben que te portaches? Poderá pensar que del te esqueciches. Contigo non podo falar, di o Papá Noel, e todos os trasnos temos que respetar esa lei. Todos os teus desexos atenta escoitarei. Queres unha moneca, unha cociniña ou un tren? O brillo nos meus ollos e o meu pequeno sorriso indicaránche que anoto os teus desexos a toda presa. Na decisión final, Papá Noel deberá tomar. Ti que crees? Fará os teus desexos realidade? A noite antes do Nadal o meu traballo concluirei e o resto do ano con Papá Noel vivirei. Así que, un bico de despedida debesme lanzar. Botarei a voar cando a campá de Papá Noel empece a soar. Botareite moito de menos, pero un ano de paciencia debes ter. Cando chegue o Nadal, voltarei a aparecer. Ata entonces, deséxoche un Nadal cheo de paz e un ano cargado de ledicia. E colorín colorado, e te conto, está rematado.